falando de marisco, e agora que temos as ceas de empresa, de Nadal, temos que falar co doutor Viso. Boas tardes, doutor. Moi boas tardes, doutor. Eu estou preocupado despois de ver eses manxares que andan polas mesas xa. Porque falábamos antes, chegan as ceas de Nadal. Non, xa están aquí. Xa están aquí. Xa están aquí. Estes excesos, doutor, vannos subir o ácido úrico. Eu estou preocupado. Que pasaban ben, pero claro, hai que pensar na saúde tamén. Claro, Eu estou preocupado. É que fíxate que xa un de cada 5, un de cada 6 galegos xa ten o ácido úrico alto. É sin sabelo, seguramente. Moitos non o miran porque non fan análise. Claro, estas cargas desta época, que sabemos por aquí un pouco logo xa falaremos delo, pero as carnes, os mariscos, o alcohol, todo eso sube o ácido úrico, sube a niveles moito máis altos e eso logo dá consecuencias, que tamén imos ver. Podemos decir que todo o que sabe o que presta súbenos algo. Non se sabe o que, pero si o ácido úrico, o colesterol, a tensión, todo o bo, pois sube algo, non? Non, pero o que hai é que disfrutalo con moderación, non? E claro, o que diste é que xa empezamos agora, e Nadal ainda non chegou, que ainda queda un mes. É que son moitas, moito xantar, moito... 1 millón de persoas en España teñen o ácido úrico alto. Eu quedei abraiada co dato, porque non tiña nin idea. Teñen o ácido úrico alto e con ataques de gota. É dicir, que esa xa é unha das consecuencias, porque o ácido úrico, de onde nos ven? O ácido úrico nos ven, sobre todo, de dúas partes. Unha parte que é o noso corpo que o fabrica, que é o 60%, como podemos ver aquí, que diste, 1 millón de persoas ten o ácido úrico alto e teñen ataques de gota, xa, é dicir, xa teñen problemas. Dese millón, a xente ten o ácido úrico porque tómano da dieta, 40% ven da alimentación, os alimentos teñen unha sustancia que se chaman aspirinas, que é o que transforma o noso corpo en ácido úrico, e un 60% aí xa non podemos facer nada porque a nosa xenética a que o produce, o sea que aquí é onde podemos controlar. Que pasa co ácido úrico? Cando está por riba do que debe nas mulleres? Por riba de 6 miligramos por decilitro e nos homes por riba de 7 miligramos por decilitro. Por que esa cantidade? Porque o ácido úrico, a verdade que a naturaleza nos fixo unha faena, fai moitos anos, que se produce unha alteración xenética que fai que os humanos sexamos os únicos mamíferos que non son capaces de metabolizar todo o ácido úrico. E cando pasa destes niveles, o ácido úrico non é solúvel no sangue e precipita. E se estamos moito tempo con eses niveles altos, precipita nas articulacións, producindo ataques de gota, que é ese dolor intenso que nos produce sobre todo no dedo do pé e que hai que ir a urxencias porque doi moito, non? Que pode ocurrir? Que só teñamos alto, pero sin consecuencias. É o ataque, o ácido úrico elevado, pero que non exixe tratamento. Só o tratamos cando temos complicacións, que dicimos que unha é o ataque de gota e outra son eses dolorosos ataques de cólicos renales que tamén nos levan a urxencias porque o dolor é intenso e incómodo. Claro. Tamén é mala pata que sexamos os únicos animais que non... Se é unha faena. Que non o levemos ben co ácido úrico. Que a naturaleza se equivoque en contra. Home, que temos aquí unha chea de cousas boas. A verdade é que son no arrecendo, verdade? Temos un montón de cousas boas, doutor, que o que me temo é que todo cae aquí e sobe o ácido úrico. O top 5. O top 5? Top 5 do ácido úrico, mira. E casi empezamos por aquel extremo, ves aquelas pastillas? Eses son eses concentrados de caldo que botamos para dar sabor, extractos de carne e tal. Eso é o que máis ácido úrico ten, porque é un concentrado de carne. E sobre todo carnes con grasa, non? Segundo, o que chega a esta época, os mariscos, as centolas, as nécoras, o polvo, as ostras, os mesilóns. O sea, fíxate onde hai aí abano... E as gambas, doutor, as gambas, as cigalas. Na miña casa, creo que na de moitos, hai moito amante de chuchar nas cabezas. Eu chucho... De chuchar aí, pero sen sentido común ningún, Paula. Chuchar as cabezas das gambas, doutor, e das cigalas, é bo ou é malo? Mira, dio a Asociación Española de Seguridade Alimentaria. Non se debe, porque teñen cadmio. O cadmio é un metal pesado que xa está en abundancia na natureza. Os cereais, as setas, as algas teñen moito cadmio. Que pasa? Que todos estes animais, o seu fígado non está no corpo, está na cabeza. E aí é onde se acumulan estes metais pesados. E o cadmio ten consecuencias incluso de daños hepáticos, de descalcificación dos osos ou incluso de cancro. Entón, a ver, se tomamos unha vez ao ano... Se pouco non pasa nada. Non pasa nada. Pero ao final todo é cuestión de cantidades, doutor. Exacto. É que eu non estou todo o día chuchando, tampouco as cabezas. Home, claro, non almorzas, comes e ceas, claro, efectivamente. Pero estamos moi ao límite de cadmio, ollo, claro. Si solo son as que chuchas en Nadal, sí, pero se empezas a chuchar xa agora e non paras hasta Reis, ollo.
Eu polo de agora vou cas colas. Deixar de chuchar. Eu deixo as cabezas ao resto, eu vou coas colas que tamén me gustan. Sí, home, Espera, tamén. simplemente lembramos logo, cuidado cas carnes, Vermellas. carnes vermellas, sobre todo que teñen grasa, por exemplo, cordeiro, cabrito, a carne de caza, as vísceras, o fígado, os riles, os sesos, o pescado, o peixe azul, os ovos, Momento, o peixe. momento. Cuidado, que temos a atención, Emilio, temos a estudio. Emilio. Temos pregunta. Sí. Doutor Viso, unha pregunta. Dime, Emilio. Sabemos que, neste caso, a centola e o marisco por extensión é un dos nosos manxares do mar, pero ten ese contrapunto que pode nos subir o ácido úrico un pouco. A pregunta é abrila e pensar noutros alimentos. Cales outros poden tamén contribuir a que se nos suba o ácido úrico? Pois o que estábamos dicindo, non? É dicir, sobre todo as carnes, porque sí que, igual que dicía Paula, que os mariscos se non comemos todos os días, carne comemos moita, todos os días, e iso vai aumentando o ácido úrico. E logo, sobre todo, as vísceras acumulan moito ácido úrico, moitas purinas, que é o que transforma o noso corpo en Tamén os ácido. callos, doutor. Os callos, que é unha víscera, ao final é o estómago, os callos os sesos, tamén. os riles, toda Eu esa con máis eso me só gusta a como min. os garabanzos, así curas ten saúde. Non é o mesmo, Esa é non é o unha mesmo. boa cousa, sí, moi ben. A verdade é que... E logo, só deixame dicir unha cousa, por porque suposto. hai un mito que as espinacas, o tomate e os espárragos que non se deben tomar porque teñen purinas. E é certo que teñen purinas, pero a diferencia de todo o demais, non se converten en ácido úrico nin en ataques de gota. O sea que isto, sí, e garbanzos tamén. Eu tiña entendido que o tomate subía moito ácido úrico, pero polo que se ve... No. Polo que se ve podémolo tomar tranquilamente. problema E teño unha dúbida, doutor Xac, que te teño aquí, co tema dos espárragos, que os estou vendo aí. Eu cando como moito espárrago, despois cando sei vou ao o que baño, sí. cando vou ao baño, Paula, pois como que aquilo ule dunha maneira Sí, diferente. dille todo, sí. Isto ten que ver co espárrago ou con outras cousas que eu como sen ter nin idea? No, iso ten que ver co espárrago e tamén contigo. Claro. Xa sabía que algo mal estaba facendo. Ten que ver contigo. Algo mal estaba facendo. Por que? Primeiro, porque o espárrago ten unha sustancia que é a asparraguinasa, que se converte en unhas sustancias, entre elas o dimetil sulfato, que son sustancias volátiles que cando facemos os ouriños, eso evapórase e danos ese olor. Que pasa? Que só o 40% por cuestións xenéticas é capaz de percibilo. O sea, que ti debe ser dese 40% que percibe ese olor. Os outros non o percibimos. Fagamos o que fagamos con eles para cociñalos, o tema do olor é... Iso está nos tallos, nos tallos dos espárragos. Entón, se utilizamos o tallo, aí vamos a encontrar esa sustancia que algúns como Adrián, úleno, e outros Percibímolo como... porque somos moi Sí, sensibles, claro, Paula, vai ser por iso, iso, vai somos ser moi iso. sensibles e percibímolo prácticamente Vai ser todo iso, mira, como imos as por aí, cores, como imos as por aí, cores. porque temos Imos unha por cousa ali, moi doutor, bonita, porque isto eh. temos aquí unha cousa que... Moi casual, Sí, isto. vou para lá, Paula, Sí. quédate ti por aquí, Quedo doutor. aquí no medio. Fixadevos, que bonito. Doutor, que diría vostede que é isto? Que dirías ti que é isto, doutor? Te non é. Hai que dicir que non é te. Non lle metas So- o nariz porque igual tamén es dos perceptivos. Bueno, decimos que son ouriños. Son ouriños. Son Ouriños sí. de os distinto diferentes, non? color. Claro. De quen son estes ouriños? Non o vamos a Aí, preguntar, non, vamos. sei, non. non sei. Nin queremos sabelo tampouco. Non. Pero así temos distintos colores e isto é o que lle pode pasar a xente, que o teña casi transparente. Eso quere dicir que bebe demasiado. Hai dicir, un problema de saúde que é a xente que bebe moito e se produce o que se chama intoxicación por agua, ou de outra maneira unha hiponatremia, é dicir, a baixada do sodio. E se baixa moito o sodio, que se produce un edema cerebral e incluso Bruce Lee, todos coñecemos, faleceu dunha intoxicación por agua por unha baixada de sodio. Entón, temos que Exacto, beber... porque temos a obsesión de beber, de hidratarse, Sí, que de tan hidratarse, boa, pero hai que pero- facelo tamén, pois como Con- todo na vida. cando teñamos sede. Efectivamente, con mesura, sí, señor. Logo, temos os ouriños normais, é dicir, un amarillo claro. Ese Non hai- sería un oriño correcto. Correcto, sí, ese amarillo Saudable. clariño. Un ton vinagre de mazá, Este xa para que nos entendamos, É non, que- doutor? Unha cousa así. Eso sería o perfecto. é o perfecto. Sí, un cava tamén. Un cava, efectivamente. Logo teríamos ese amarillo cargado. Isto é, o sea, un vinagre de xerez. Por exemplo, isto xa é que bebemos pouco, estamos deshidratados e hai un porcentaxe importante da poboación que está deshidratado. Aquí hai que beber máis, se están acumulando moitas sustancias. Vale. Demasiado oscuro. Demasiado oscuro. Logo teríamos un color así como medio alaranxado. E isto é a xente que toma exceso de vitamina A, por exemplo, na cenoira, na cabaza, nos fígados tamén que teñen moito, a xente que toma suplementos en exceso de vitaminas do grupo B tamén, e tamén si tomamos laxantes. Laxante. Os laxantes tamén nos cambian o Claro, color se nota dos o- ouriños. E oímos cos dous problemáticos. Home, xa na cor, Aquí xa- doutor, eu
se vexo sair iso, Sí. preocupado estaría. Sustiño, sí. Vermella. Claro, Entón, iso é vermello xa, directamente, sí. pode ser que comas moita remolacha, moitas moras. Iso podería ocurrir. Pero habría que comer moitas. Moitas. Todo o día. Ou que teñas sangue. E iso pode ser unha infección de orina, pode ser unha pedra, ou incluso cancro de ril. Por tanto, isto sí que nos tería que levar ao médico. Moi atentos se algún día temos ouriños desta cor, non? Vermellos. E xa os ouriños que parecen coñá ou café, licor café. E isto sería que levaches un golpe importante, que eiches, por exemplo, unha cuada, e entón iso o músculo lesionase e libera mioglobina, que se pon este color, ou que teñamos un problema hepático, unha cirrose, e entón se nos produce así porque se libera bilirrubina. Sexa cal sexa a causa non é boa. Sí, non. Pero estes dous son os que nos deben de levar principalmente ao Eu teño unha médico. dúbida, se facemos exercicio tamén deberíase notar, non? No, no exercicio sobre todo notase nos atletas que fan maratóns. Ah, vale. Sí, Porque xa se unha produce cousa moi intensa. cando xa teñen poucos oriños na vexía e o impacto vai producindo microlesións na parede da vexiga e a veces sangran. Pero é transitorio, circunstancial. Doutor Viso, Todo- 1 millón de grazas. Todo unha Por variedade ilustrarnos e xa estamos desexando Moitas saber grazas. do que nos vas falar na próxima visita. Vaya Moitísimas pensando. Xa estou grazas. pensando de ver.